Non está preparado, non, sabes, non temos nin recollido, porque como na bodega non temos visitas, témola embotellamos a semana pasada. Entón agora eu vou ir etiquetando. Vale, pois comezamos aquí, bueno, non vou dar a acción, pero sí, pois estamos aquí co Luís Ancho. Interésame falar un pouco antes de nada, bueno, quen és ti, como chegaches a este mundo do viño? Porque entendo que non estudaches enoloxía ao principio, non? Estudaches outra cousa. Sí, bueno, isto, meu pai e meu avó, que era o que é o dono desta adega, pues dedicanos a iso, porque aquí no pobo, neste pobo, na Arnoia, tradicionalmente a xente se dedicaba ao cultivo do viñedo. E antigamente todo o mundo tiña as súas viñas, elaboraba o seu viño e vendía o seu viño a granel, que eran outras épocas, non? Entonces, pois foi unha decisión de que hai que dedicarse a algo, non? Entonces, pois isto a mí me gustaba o tema e por eso collemos as viñas da familia, pouquinho a pouco, fomos ampliando, transformando as variedades que había e, bueno, incrementando un pouquiño máis, equipando un pouco a bodega, hasta chegar a hoxe que tampouco somos tan grandes, seguimos sendo pequenos, non? Pero, bueno, máis ou menos nunha dimensión que nos permite sobrevivir, que é o noso objetivo. E con que idade comenzaste a facer viño? Pois mira, empecé no ano, pois mira, con que edad? Pois con 26 anos, é dicir, por a miña conta. Eu antes, claro, axudaba na casa, que a meu avó, a meu pai, pero a bodega esta empezamos no ano 88, o sea que cando eu tiña 26 anos. Sí. E logo estudaches, non? Fixeches carreira de... Si, eu estudiei filosofía e despois estudiei un grado de FP de formación profesional de viticultura e enoloxía. Ese foi os estudios de enoloxía foron do 84 ao 86. E como foi o Ribeiro naquela época? Non había... Era moi distinto porque era unha época, o Ribeiro hai que pensar que no século XX é o peor século para o Ribeiro, onde estaba isto inundado de variedades moi productivas, había poucos viños de calidad, había moita produción, pero sin calidad. Entón houve que acometer un proceso de reestruturación do viñedo, a arrancar aquelas variedades productivas que non eran galegas, que eran o palomino e a garnacha, sobre todo o palomino, e implantar ou recuperar as antigas variedades daqui, a treixadura, o lado, o torrontés, o albariño, o godello. Entonces, naqueles anos, nos anos 80, foi cando se empezou este proceso, pero dunha maneira moi lenta, moi lenta. Ti consideraste pionero nese proceso? Non, eu son dos primeiros, pero non pioneiro. Aquí houve xente que empezou uns anos antes que a min. Pero si é certo que durante os anos 90 éramos 4 gatos, non? Éramos moi pouquiños. Non significaban os viños que se facían coas variedades autóctonas, non eran ningún porcento de todo o que había no Ribeiro. Afortunadamente, posteriormente se incorporou máis xente e hoxe en día xa hai un número bastante importante de xente facendo viños de calidad. E como daches coa idea de facer viño con treixadura, por exemplo, ou con treixadura helado, recuperar as variedades? Por que non fixeches un viño con palomino? Bueno, porque, a ver, é unha maduración un pouco, eu creo que cultural. Entonces empezas a ver que o que estaban facendo os teus pais eran viños baratos, sin interés, sin ningún prestixio, e aquelo non permitía dedicarte a eso, non permitía vivir deso, porque había que ter grandes cantidades, era unha actividade económica sin futuro. Entón, naquelas épocas, nos anos 80, pois empezou a despertar esta inquietude por as variedades autóctonas, empezou a aparecer quizá a mellorar un pouco a economía aquí en España, entón a xente empezaba a demandar viños de máis calidad, aínda que costase máis. É un proceso lento, sobre todo porque aquí significaba, nós, os produtores, enfrentarte a todos, aos pais, aos avós, ao pobo, enfrentarse a todo o mundo, porque a xente, por inercia, quería seguir facendo aquelo, aínda que non fora rentable, pero era unha inercia, estaba instalada naquelo, o que significaba renunciar a aquelo para plantar unha cousa que, aínda que fora nosa, tiña un futuro moi incerto, porque, bueno, sí, será moi bo, pero produce menos, é moi caro, non hai que non compre, a xente non valora a calidad, empezabas todos eses factores, facían que, bueno, que nadie te animaba a seguir eso. Entonces,
Por a miña parte, igual que por a destes outros que empezaron canda min ou un poquinho antes que a min, era un proceso de maduración cultural, darte conta que aquí, si facíamos as cousas mellor, si con esas variedades que sabíamos que eran boas, como a Treixadura, o Godello, o Torrontés, o Lado, si conseguíamos facer un viño de calidad, había futuro para esta zona, porque estaba aparecendo un mercado, unha clientela, uns consumidores que pedían, demandaban eso cada día máis. E eso foi a razón de que dixemos, non, hai que apostar por eso, ainda que sea con cantidad pequena, con moito esforzo, con dificultades para facer as inversións, porque as inversións hai que facelas e non había con que, non? Pero, bueno, era un camiño que era ou ese ou non había outro, como se demostrou despois nos anos seguintes. Quero preguntarche tamén sobre a elaboración. Como chegaste a elaborar, como elaboras hoxe en día? Tienes algún modelo aí nos 88 por ali? No, a ver, sí, algo nos valeu haber aprendido a facerte técnico especialista en viticultura e anotecnia, che vale para algo, claro, para saber elaborar o viño, non? Pero realmente non temos cousas, non inventamos ningún método de elaborar, nin facemos ninguna cousa rara, pois é elaborar cos conocementos técnicos que existen hoxe en día ao alcance de todo o mundo, en todas partes, en calquer parte do mundo. O sea, que non temos ninguna novedade. Pois sí, fermentamos o blanco xoven en acero inoxidable, con temperatura controlada, os blancos de máis calidad fermenta en barricas, está un período en barricas dun ano, en fin, son cuestións que non teñen ningún secreto. Como comenzaron os viños de Luís Sancho Rodríguez? Comezou, houve un viño primeiro, non? Cal foi o primeiro viño? Bueno, primeiro, mira, non plantei todo, empezou plantando unha viña no ano 84. Foi a primeira viña que eu plantei, que era o monte do tío Martín, entonces por eso colleu o nombre de Viña de Martín. O viño saliu no ano 88, a primeira colleita, que eran 1400 botellas, unha produción moi pequena. Despois fomos incorporando, plantamos tinto no ano 90, a primeira colleita de tinto saliu no ano 97, e así fomos crecendo pouquinho a pouco, sobre todo reconvertindo parcelas que eran da familia, que se iban arrancando das variedades de Palomino ou de Garnacha e se plantaban das variedades autóctonas. Crecendo, pero temos agora en total, non chegamos a 6 hectáreas, o sea que despois de 35 anos, realmente, eso sí, moitas parcelas, porque son agora 222 parcelas neste momento, pero para unha superficie moi pequena, é unha produción na bodega de 30.000 litros aproximadamente. O sea que realmente non é que cheguemos, non temos unha gran produción, pero sí leva moito traballo porque ir conseguindo parceliña a parceliña, pois eso, replantando, en fin, traballándoas por separado, traballándoas a mão sobre todo, que aquí non podemos mecanizar, e eso pois é un poquinho laborioso. Pois, falando das parcelas, o mellor moita xente non coñece a palabra minifundio. Podes falar un pouco do sistema de minifundio aquí en Ribeiro e como influye os viños e coller parcelas? Mira, no pasado as parcelas pequenas non era un problema, porque a mão de obra non era un problema. Aquí había personal de sobra, na miña familia, meu pai eran 8 irmãos, todas as familias de antes eran grandes, había mão de obra, non era un problema. Desde o momento en que se pode mecanizar mínimamente o traballo, o minifundio é un problema, porque as parcelas pequenas impiden que poidas mecanizar, porque non podes entrar na parcela. Son parcelas, hai que pensar que aquí a parcela media ten 200 metros cuadrados en Arnoia. É unha superficie moi pequena. Entonces, o minifundio é unha desgracia, pero é unha circunstancia histórica que temos que soportar, que nos causa un problema económico importante, eso que nos obliga a traballar a mão, nos encarece moito o proceso productivo, pero non queda máis remedio. Aquí só podemos traballar desa maneira, porque non hai outra opción. E logo, a hora de reconvertir unha parcela, ao mellor tes que atopar o dono, non? De reconvertir, refirse de comprar unha parcela? De comprar, ou aluguer unha parcela, sí. É complicado porque, eu de feito, moitas das parcelas que teño son
gracias a pequenas compras ou permutas con veciños, eso sí, pero claro, todo ten un límite, porque eu teño algunha parcela, pois co mellor que limitas con 7 ou 8 propietarios. Entonces, aparte que hai algún propietario que sigue traballando, lógicamente non ten ningún interés en cecercha, claro, porque está na mesma circunstancia que a ti. O sea que non é unha cuestión fácil. Digo, eu moito do esforzo destes 30 anos foi conseguindo, o sea, esforzándote en conseguir agrandar as parcelas, é dicir, que a parcela de 500 metros que poida ter 1500, pois con permutas ou con compras, pero hasta un límite, Tamén a orografía aquí non facilita, porque temos son bastante escalonados, é dicir, non hai terrenos llanos, non hai superficies extensas, non hai hectáreas de viñedos, senón que a orografía pois dificulta moito as parcelas grandes. Entón son parcelas pequenas, aínda que só sea por este condicionante orográfico, non? Pero iso tamén pode ser unha ventaxe tamén. Podemos falar un pouco do Val de Arnoia? A ver se explicas un pouco como é. E como diferencia do Val do Avia, por exemplo, o Val do Miño aquí en Ribeiro. Sí, bueno, a ver, legalmente non están separados. Hai diferencias entre os viños que se producen en cada un dos vales, hai diferencias entre eles. O Val do Arnoia é o máis pequeno e onde a propiedade está máis dividida. Na zona do Val do Miño, sobre todo, hai parcelas máis grandes, incluso algunhas de máis dunha hectárea, non? Pero aquí en Arnoia as parcelas son moi pequenas. Hai pouca terra, aquí a superficie vitícola non é moi grande, dentro do Ribeiro non é dos concellos grandes, e está moi fraccionada, non? O perfil dos viños, bueno, pois é moi subjetivo, depende da opinión de cada un, pero sí que hai diferencias. Nos aquí, por exemplo, temos todas as parcelas son de Arnoia, excepto unha que é de Ribadavia, do Val do Avia. E ese viño facémolo aparte, nuns fudres que temos aquí, en 2 fudres, e facémolo precisamente porque creo que teñen un perfil diferente, non queremos mezclalo cos viños de Arnoia, que todos son de unhas características un poquinho diferentes. Entonces mantémolo aparte e sale ao mercado tamén cunha marca diferenciada. En canto ao Val de Arnoia, que ten de especial? Os chans, as exposicións? Non, quizá as terras son máis pobres. Son terrenos areosos, graníticos, pero creo que terrenos con moi pouquiña materia orgánica. Estamos en moitos casos por debaixo do 1%. Os viños quizás son, así como no Avia, encontramos viños máis golosos, máis opulentos, máis expresivos, máis fáciles de conectar co público. Aquí en Arnoia quizá os viños son un poquinho máis cerrados, quizá un poquinho máis rígidos, máis verticales, máis difíciles en principio de conectar, pero eu creo que dándolle tempo teñen profundidade e teñen complexidade moi destacada. Aquí elaboramos blancos e tintos. Empezamos elaborando blancos, agora estamos elaborando blancos e tintos. Hai que pensar que no Ribeiro hai máis dun 90% do que se produce é blanco, e solamente un 10% aproximadamente tinto. Pero nesta adega, non, nesta adega temos un 60% blanco e un 40% tinto, é dicir, non somos representativos do que hai na zona, temos máis tinto do que é habitual. Elaboramos estes blancos, estes 3 blancos, este é un blanco... Aquí as variedades son sempre mezcla, non hai ningún monovarietal, porque no Ribeiro é típico a mezcla de variedades, tanto blanco como tinto. Temos en blanco a treixadura, lado, torrontés, albariño, godello, mezcla de variedades sempre. En todos estes viños están mezcladas. A diferencia entre eles é que, neste caso, Viña de Martín, son cepas entre 10 e 20 anos, faixe solamente en acero inoxidable, e despois está un ano en aceiro e un ano en botella. Este, o Escolma, son as cepas máis vellas que fermentan en barricas de 600 litros e están 3 anos en botella. E a Teixa é a finca que non é de Arnoia, que é de Ribadavia, que é unha finca que ten 95% de treixadura, é alquilada, non é propiedade da adega, e está un ano en fudre e 2 anos en botella. Estes son os blancos. Despois nos tintos temos mezcla de variedades,
como son a maioría suele ser brancellao, caíño longo e ferrol, as variedades que utilizamos. E a diferencia entre os viños é tamén por o tipo de solo e por a edad das cepas, e por o proceso máis ou menos lento de elaboración en adega. Isto é o que vos podo dicir destes viños, todos de terrenos graníticos e de mestura de variedades, sendo isto as que acabamos de comentar no blanco e as que acabamos de comentar no tinto. E para a xente que non fala galego, que non saiba que significa eidos ermos? Bueno, pois eidos ermos, os nombres non teñen ningún moita maior historia, porque suelen ser topónimos. No caso de Viña Martín é o nombre da primeira viña que eu plantei no ano 84, como dixen antes, chamábase o Monte do Tío Martín. Entonces, pois, aí Viña Martín. Os Pasás é o sitio onde estamos nós, é onde está a adega, o topónimo. Escolma, que é o que ten a segunda marca, Escolma, é selección en galego e en portugués é escolma ou escolla, en castelán sería selección. E a Teixa é o nombre da parcela, onde está a parcela esta chamase a Teixa é un albre, chamase a Teixa de Armida o lugar, por tanto, de aí o nombre desta marca. Despois, no caso dos tintos, eidos ermos, son unhas palabras que queren decir como se fóramos pagos ou predios ou fincas, abandonadas de alguma maneira, non? E despois, no caso dos tintos, igual, a Torna dos Pasás os Pasás é o lugar onde estamos, e a Torna é unha finquiña que temos aquí, unha parceliña que hai aí. E o último que é o Escolma, o mesmo é a Torna dos Pasás, pero selección, que son as parcelas de terreno máis pobre e de cepas máis vellas. Contanos un pouco da variedade de lado, porque entendo que hai autóctona a Val de Arnoia. É verdade iso? Bueno, tampouco conozo a historia, pero sí é verdade que non se ve en ningún lado, non se ve nombrada en ninguna parte do mundo, nin se ve nombrada, ni nada. De feito, é unha variedade que non estaba reconocida no Consello hasta o ano 2004. Sin embargo, aquí na Arnoia era a variedade blanca máis abundante. E aquí onde estamos nós agora, neste meu avó, aquí a uva que había aquí era al lado. Arrancamos para facer a edificación, pero a variedade que había aquí era al lado. É unha variedade que non é aromática, é moi ácida, e hoxe en día nos ven ben, debido a este ciclo climático que estamos vivindo, un poquinho cálido, onde a acidez, a veces de treixadura, é un poquinho escasa, e ao lado lle aporta moito nervio e moita vida, porque dalle bastante nervio ese viño, non? E despois por aquilo de recuperar. A filosofía desta adega, desde que empezamos, sempre foi un poquinho recuperar os cultivos e os viños que se elaboraban aquí no pasado. Entonces, por eso, lá de unha das variedades máis importantes que utilizamos, e no tinto igual. No tinto, eu acordo a miña tía aboa que nas viñas, parte das viñas que teño agora, ela decía que ali había caíño e brancellao. Entonces foi o que intentamos recuperar aquelas variedades que había de 100 anos atrás para elaborar hoxe en día cos conocimientos cas técnicas modernas, non? Pero o de basarse un poquinho no que había aquí no pasado é a nosa guía, o que nos guiou para elaborar os viños, tanto blancos como tintos. Que opinas da tendencia de hoxe en día últimamente que a xente está apostando polas monovarietales? Pois, a ver, cando tú escolles un camiño, nós escollemos este, pero outro escolle outro distinto, nada que decir, simplemente que o Ribeiro no pasado aquí nunca foi de monovarietales. Sempre é un viño, miras os documentos históricos que temos, e incluso no pasado reciente, do siglo pasado, século XIX, aquí son viños de mestura de variedades que pasan noutras partes do mundo. O dos monovarietales é unha moda que entrou agora nos últimos 20-30 anos. Hai zonas moi famosas que teñen monovarietales porque son zonas que tuveron moito éxito comercial. Cando hai éxito, sabes que unha das consecuencias é seleccionar aquelo o máis representativo e desaparecen todo o resto.
Entonces, a mí me parece unha pobreza o traballar monovariedades, porque significa que outras variedades que existían ali desapareceron. Triunfou unha variedade, desapareceron outras. Onde hai polivarietales, pues, digamos que se perviven variedades, non desaparecen variedades, fanse compatibles porque teñen unha utilidade no viño que se está facendo, e da outra que permite que o viño pues, sea un poquinho máis, sempre máis variado, máis diverso, ao depender de variedades distintas, non estar limitados a unha sola variedade. Pero, bueno, todo isto, xa digo, son opinión personal. Eu optei por seguir este modelo de viños o que se facía aquí tradicionalmente, cas variedades de aquí, pero non teño nada en contra da xente que queira, que lle parece mellor facer monovarietales. Vale, pois o teu viño ten bastante éxito, para dicirlo dun xeito, polo mundo. Ti crees que o viño galego segue sendo infravalorado polo mundo en comparación cos outros grandes viños do mundo? Non, a ver, hai que contextualizar, hai que pensar que en Galicia se fixo viño durante moito tempo, pero eran viños de autoconsumo, viños que non tiñan un gran valor comercial, excepto se nos remontamos á época dos siglos XVI e XVII, onde si era importante o viño aquí no Ribeiro, significaba moito a nivel europeo, non? Pero eu creo que se mellorou moito nos últimos 20-30 anos, se elabora moito mellor, e, bueno, estamos tendo un reconocemento acorde digamos, co esforzo que se fixo e ca calidad que están acadando pois, as bodegas e as marcas. Non, eu penso que infravalorado non está, estamos xustamente valorados, pero hai que reconocer que no pasado reciente aquí se facían viños moi malos, e se mellorou moito. Empezaron nos anos 80, en Rías Baixas, Valdeorras, no Ribeiro, a facer viños de calidad. Costou un pouco de que o mercado os aceptara, porque, lóxicamente, é unha cousa lenta, porque que coalle, que a xente pois, vai a conocendo e vayan aparecendo novas marcas, novas adegas, é unha cousa lenta. Pero eu penso que hoxe en día temos un nivel de reconocemento posiblemente incluso superior ao merecido, porque de alguna forma pois, estamos de moda. Entón, cando se está de moda, sempre hai un plus de que a xente lle gustan máis do normal. Eu espero que non se nos suba a cabeza e que sigamos facendo as cousas mellorando, que hai moito que mellorar. Bueno, estamos a moita distancia de grandes zonas do mundo que levan moitos anos, moitas décadas facendo os viños ben. Entonces, é para estar contentos, pero non baixar a guardia e seguir mellorando. Entón, que necesita Galicia para estar na altura? Necesita madurar, que, é dicir, unha zona grande non se construye en 20 anos, é un bluff, en 20 anos e o mellor cae, entón hai que mellorar moito, seguir asentar todo isto, mellorar a viticultura, ir perfeccionando moitas cousas. Isto solamente con décadas se pode ver que unha zona é grande, non con un boom de 20 ou 30 anos que estemos de moda, eso pode caer. Pasou en algunhas zonas tamén. Entonces, o que necesitamos é seguir mellorando, que temos moito marxen de mellora, moito. Se falamos do futuro, preocúpache a falta de relevo xeracional aquí no Ribeiro e en Galicia en xeral? Falta de? Relevo xeracional. Claro. É un problema moi grave, que é unha das cousas que compromete o futuro noso. Se non hai, por as circunstancias que vimos antes, como o minifundio, a pouca rentabilidade das explotacións, a xente non se está incorporando aquí. Aquí se perderon moitas hectáreas de viñedo no Ribeiro. Entonces, eses problemas se siguen, pois fan que a zona pois este pois con posibilidades de quedarse reducida a unha extensión moi pequena. Entonces, sí que é un problema que nos Ribeiro en outras zonas de Galicia, porque aquí, bueno, todo o rural ten un futuro un poquinho complicado. Estas zonas nosas teñen máis. Entonces, unha das cousas é iso, é dicir, conseguir que isto poida ser viable, que isto poida ser rentable, para que a xente poida seguir mellorando
o que se está facendo en viticultura, en elaboración, en comercialización. Este é un dos retos que temos, por eso que non podemos pensar que chegamos á meta. Estamos moi longe aínda e temos moitos perigos que superar e que vencer para poder avanzar polo camiño correcto. Vale, pois terminamos aí. Moitas grazas, Luís Anxo. Por rematar, que necesitas saber a xente para desfrutar dun viño teu? Que necesitas saber para desfrutar un viño de Galicia? Pois, hombre, que lle gusten estes viños, é dicir, a xente, o consumidor é soberano, sabes? Entonces, home, o que nunca os probou, home, hai que, pois, dicirlle, motivalo porque os probe, porque realmente teñen, aportan, sobre todo, mira, no mundo do viño, eu penso que o máis importante é a diversidade. Entonces, hoxe en día, aquela persona que non probou viños de Galicia debe probarlos porque vai descubrir cousas que posiblemente lle fascinen incluso, ou por lo menos lle gusten, porque creo que merecen ser probados. Despois, se non lle gusta, pues, bueno, como pode probar outros distintos. O sea, a ventaxa do viño é isto, que máis que o viño en sí é o que hai detrás, é un poquinho conocer a través do viño, conocer tamén unha xeografía, unha historia, unha cultura, que eu penso que é o que é atractivo cando se está degustando unha botella de viño. Moi ben, moitas grazas, Luís Anxo. Nada, gracias a vos.